Tamén queríamos aproveitar a súa visita para preguntarlle pola polémica do edificio este que se está construindo aquí o carón do centro, como está? Vamos a ver nós, xa planteamos tanto no abogado, que se non dá razón no tema da grúa, eh, que ainda que as decisións judiciais pois a veces parecen lentas, pero restituyen o que é a legalidade. E ora, pois habrá que actuar tamén coa mesma legalidade e co mesmo respaldo xurídico por parte da Administración de Justicia no caso onde os lindes eh, das distancias que mantén o edificio co solar que nos estamos eh, eh, usufrutuando, que nos estamos eh, tendo como uso educativo estamos dispostos, de logo, a ser flexibles pero sí, sin embargo, rígidos no aspecto de defensa dos nosos intereses dos intereses, non son neste caso concreto, son os intereses dos nenos e nenas que están aquí escolarizados O sea, que podía volver o asunto juzgado? Non é que poda volver é que non se estamos facendo neste momento os trámites administrativos para que se restaure a legalidade que foi vulnerada En ese aspecto, bueno, pues, contamos co a colaboración do Concello eh, que se restituya, esa legalidade e estamos dispostos, bueno, pues a, digamos, a facer aquelas medidas que sen perjudicar os intereses dos cidadanos e dos alumnos e alumnas desta comunidade educativa, pois eh, redunden en beneficio do conxunto da sociedade sin crispación e sin problemas, pero sempre exigindo o cumplimento da legalidade.